Nos comisionista, nos temos un jefe por encima que nos dice pois o precio, dicenos, mira, tú hoxe vas e compras 10.000 kilos a un 50, nos collemos as furgonetas, seguimos casa por casa, pesándolle a xente e pagándolle. Aquí hai no ayuntamento aproximadamente que pode haber uns 800.000 kilos máis ou menos pode haber. Non o recolleu todo, somos 3 ou 4 persoas recollendo, distintos. Son eu, máis 3 ou 4 competencias. Este ano estuvo unha media de un 60 a un 70, imagínate. 800.000 kilos a un 60 a un 70, pois un millón non sei que, 1.100.000, 1.200.000 euros, tranquilamente. Nos vendemos ao noso jefe un almacén, que ele é o que as clasifica, antes de Santos van todas para Mercabarna, Mercamadrid, eso todo. Despois xa de Santos van casi todos para Italia. Dicen que é moi boa para fresco, sabes? Non as vistedes, vos non. É unha castaña rubia, con brillo, dulce, sabes? Por aí a maioría delas son para a industria, é unha castaña negra, esa non. Esta cómese cos ollos. Fai 20, 25 anos que se empezou a comprar castaña. Antes, según me decían a min, era para comer. Meus avós e eso, as castañas se utilizaban as para comer, non había outra cousa. Aquí é ventura. Aquí o 80, por non decir o 90% é ventura. E o outro, o resto bravo. Bravo chamámoslle ao castiñeiro que non está inxertado. E só é neste ayuntamiento, sabes? Vas por Ríos, xa é a famosa. Vas para Viana é outra, só é aquí a ventura, non sei o porqué. A castaña págase, cuanto máis tamaño, máis se paga, que é unha tontería. Porque cuanto máis grande, menos sabe. A castaña, cuanto máis pequena, máis sabe. Pero nas ciudades o que queren é tamaño, pois que leven tamaño. Aquí, por desgracia, o 80% da xente non os cuida. Aquí agora acabouse a campaña, e hasta o ano que ven a maioría deles non volven a baixo a limpialos. Hai xente que sí, que é profesional, e sí, pois vai a podalos, botalle o seu mineral, o seu esterco, todo, pero a maioría da xente non. A maioría da xente nin mira por eles. De feito, nos cada ano temos menos, cada vez hai menos produción. En Portugal é unha solución. Eu en Portugal sei de muchísima xente que vive deso, solo da castaña. Aquí con algo de abellas e con mel e con castañas pode vivir tranquilamente. De feito, nos estamos pensando en facer unha casa aquí e ás veces sí, ou a facemos ou non a facemos, ou a facemos ou non a facemos. Sabes, porque dices, hostia, gastaste aquí o diñeiro todo que poidas ter ou que teñas dentro de 10 anos o mellor quedamos nós e 5 ou 6 máis. E os castiñeiros hai que plantalos. Os castiñeiros tardan de 15, 20 anos en dar. Claro. Aquí o único que viñesen algunhas empresas é que deran puestos de traballo, sí, así sí. Pero quen vai a vir aquí a dar... Claro.